A volta á normalidade en todo o país e as altas temperaturas favoreceron unha gran afluencia de visitantes nas costas galegas. Unha cantidade tan ampla de veraneantes que superou as previsións incluso dun concello tan habituado ao turismo como o de Sanxenxo. De cara á próxima fin de semana, onde se prevé que o número de visitantes creza, o goberno limitará as entradas á praia de Silgar para poder ter un maior control dos accesos. No caso de que o espazo libre de cuadrículas complete a súa capacidade, obrigará aos bañistas a situarse nas parcelas se desexan gozar do sol no areal. É normal que queira estar un sempre libre, non? As praias en España son libres, o que pasa que nos en Silgar dicimos nunha praia urbana con tanta afluencia de xente como é a de Silgar, de poñer unha zona onde a xente se pudera encontrar sanitariamente segura. As previsións do goberno local e dos hostaleiros é recuperar o turismo a partir da segunda semana de xullo. Bueno, a mí o que me dicen os hoteleiros é que a primeira quincena está facendo un pouco fluxilla, que despois a segunda quincena vamos ir un pouco mellor, e que en agosto un pouco mellor que na segunda quincena de xullo. En calquer caso non vai ser un verán como os outros anos, e o que quero dicir desde aquí é que creo que tanto os hoteles como os estamentos públicos de Sanxenxo están facendo as cousas, creo que ben, para os tempos que corren, e, por tanto, o que temos que dicir é que é un lugar sanitariamente seguro. A seguridade de Sanxenxo vese na cantidade de establecementos que conseguiron o selo Q de calidade. Este ano son 11 novos e eleva a cifra a 47, converténdose no segundo municipio de España. Para o alcalde, esta é a única maneira de seguir triunfando. Creo que Sanxenxo debe seguir nesa línea apostando pola calidad. Eu creo que a calidad vai a traer bo futuro e creo que sin calidad non existe o turismo xa, o sea que eso tende a morrer, estáse comprobando porque neste momento os hoteles que están apostando pola calidad están triunfando. Nun momento tan delicado e no que é tan importante cumprir as medidas sanitarias, o Concello incrementará os controis nos locais de ocio nocturnos para velar porque se cumpren as normas. Temos que poñer moi exixentes porque de noite, cando un vai a tomar unha copa, olvídase que temos unhas medidas restrictivas que é que non se debe estar sin guardar a distancia de seguridade, sin mascarilla, por tanto que non a leva, pois hai que sancionalo, é o que vamos a facer. Entonces, este fin de semana, digamos que fomos un pouco light, por decirlo así, de alguma maneira, a hora de avisar de que non se pode estar sin mascarilla cando non se respetan as distancias de seguridade, pero neste fin de semana non vai ser así, vamos a poñer determinación total a hora de que non nos vai doer o pulso, a hora de se hai que pechar algún local, se pechará. Dende o Concello fan un chamamento aos establecementos da vila, á veciñanza e aos visitantes da importancia de cumprir as normas. Advirten que se seguen facendo as cousas ben poderá ser unha boa tempada de verán. Polo contrario, pódese retroceder e vivir situacións tan complicadas como a que está a acontecer na Mariña Lucense.